A sardiña do Seito continúa a chegar aos mercados. A flota de Rianxo, que aglutina 116 dos 417 barcos desta arte, segue a traballar na catura de esta especie, ao contar aínda con cota. A flota do Seito continúa na catura da sardiña, ao contar aínda con parte da cuota asignada. Un soplo de aire para esta flota que dispón de escasa cuota para pescar sardiña e suba de maneira artesanal. A flota do Seito de Rianxo continúa a reclamar a súa exención das cotas de sardiña e soba. O patrón maior, Miguel Ángel Iglesias, apunta que a pesca artesanal non debería verse sempre presudicada ante outras artes, senón que debería preservarse por ser unha pesca sustentable selectiva que non influe no stock de soba e sardiña. En principio, dar un noso que é o cupo de que tiñamos a partir de agosto, podemos pescar as 92 toneladas. A día de hoxe quedan sobre 30, me parece que son, ou menos, 27, vai indo ben. O que si reclamamos é que estamos repartindo miseria, estamos facendo inviable o que é o xeito, o que propoñemos tanto ao Ministerio, Xunta e Bruxelas, que miren por unha pesca artesanal como esta e que a saquen deste cupo, que nos dean bastante máis cupo como tiñamos ao principio, eso mínimo, porque senón estamos facendo inviable o que é o xeito. A sardiña e a souba de Rianxo cobran cada ano maior prestixio. Coa consecuente ampliación da demanda de este produto, a flota do Seito apenas logra abastecer o mercado. Además, ten xa un caché reconocido a nivel de Galicia, todo día que era a souba de Rianxo. Desta forma de gestión, con estes quilos que estamos dando, non estamos abastecendo o que é o mercado ni nada. Dá para dúas ou tres personas, peixeiros, e para, porque a 20 quilos por persona e 20 por mariñeiro, por barco, perdón, non dá para abastecer nada. Case o produto queda no mesmo pueblo, se me descoido. O patrón maior de Rianxo destacou a importancia da souba para a flota do Seito e para a vila de Rianxo. E ante a demanda do vicepresidente de Cerqueiros Galegos de que se restrinxa a pesca da souba para recuperar o caladoiro de sardiña, considera que hai autoridades que xestionan o recurso. O que sí queríamos tamén decir a Cerqueiros de Galicia, que outro día nunha nota de prensa sacou que as pesquerías que collen, que hai que mirar polo tema das pesquerías de alevins e todo eso. Eu penso que les teñen que dedicar a pescar, que é o que teñen que facer, mirar polo deles, porque se todos nos poñamos a mirar uns por outros e dicir tonterías, eu penso que é o peor para o mariñeiro. Eles que se preocupen do deles, que penso en as autoridades que miran polo tamaño, miran por todo, e se mentras respetes o que é o tamaño, respetes todo, non podes deixar a unha persona sin pescar. Iso fijo. E eles que miren polo deles, que non se preocupen polos demais.